Empezamos, Carlos. Sí. Bueno, boas tardes. Eu primeiro agradecer ao Consello da Cultura Galega a invitación que me ofreceu por parte de Carlos Nárdiz para que estuvera aquí a falarvos hoxe da Vía Nova, unha das vías, pois, quizás máis estudiadas de toda a Península Ibérica. Carlos e eu conocémonos xa hai uns anos, hai casi 20 anos, cando fixemos por primeira vez os traballos de rehabilitación dun tramo da Vía Nova lá no Parque Natural da Baixa Limia Serra do Xurés, entre a Portela do Home e Baños, prácticamente Baños de Río Caldo. Bueno, como vos dicía, pois vou a falarvos un pouco, ser breve, non quixera pasar da media hora, pois para falarvos do que é a Vía Nova. A Vía Nova ten estes tres nomes que podedes ver aquí. No itinerario antonino aparece no encabezamento como Iten alio itinere Brácara Asturican. Despois seguida da milla total da distancia en millas total que ten, que son 215. Se facemos caso dos miliarios, que é o único sitio onde nos aparece o nombre verdadeiro da vía, aparecenos como Vía Nova. Vía Nova, noutros casos Vía Nova Facta, Abastúrica, se estamos no convento asturicense, e Vía Nova Facta a Brácara, se estamos no convento bracarense. E depois tamén ten, como lo farán ustedes, que se chaman Vía número 18 do itinerario antonino. Este foi un nome que lle puxo Eduardo Saavedra e Moragas, creo que era, a finales en 1862, con motivo do discurso que deu no ingreso na Real Academia da Historia alá en Madrid. Fixo unha sistematización das vías de toda a Península Ibérica, que estaban reflexadas no itinerario de Antonino, e foi as numerando, pois, como lle deu ben en gana. Entonces, as vías que corresponden ao territorio este do noroeste peninsular empeza ca vía número 17, número 18, número 19 e número 20. Pois sabedes que esta numeración non responde xa á época romana, senón é unha aceptación que se colleu, e, bueno, outros chamanlle, por outra, chamanlle vía terceira militar, pero, bueno, o que máis se conoce é como vía 18 do itinerario antonino. Isto non se pasaba así. Non sei. Así. Bueno, antes de empezar, quería facer unha breve introdución do sistema viario do noroeste da Península Ibérica. Este foi o mapa que publicamos nós con motivo do estudio dos miliarios de todo o noroeste da Península Ibérica, que nos publicou o Consello da Cultura Galega, creo que foi no ano 2004. Aquí sintetizamos ou quixemos facer un estudio de toda a rede viaria romana do noroeste, pois basada en dous elementos esenciais. Un, na distribución dos miliarios, e outro, do non había miliarios nas áreas dedicadas aos lares viales. E así vemos que o noroeste peninsular, unha vez conquistado o territorio por Augusto, sabedes que despois das famosas guerras contra cántabros e astures, que se inician no ano 29 e rematan no ano 19 a.C., pois acomete a ordenación de todo este amplio territorio do noroeste. E sabemos, a través dunha inscripción que apareceu hai pouco, o famoso bronce de Bembibre, que Augusto, según se tiña creído hasta ahora, que o territorio este conquistado do noroeste da Península Ibérica o incorporara a provincia de Lusitania. E nesta inscripción que apareceu hai poucos anos, no Bierzo, é conocido como o bronce de Bembibre, o bronce do Bierzo, ou bronce de Augusto, como queran ustedes, pois nombra que aparece unha provincia nova que se chama a provincia Transduriana. É dicir, que Roma, ou Augusto, cando conquista este territorio, non o acopla a Lusitania, senón crea unha nova provincia cos seus legados. Esa provincia chama a provincia Transduriana. E vai
distribuirse neste amplio territorio desde o Douro, desde o sur, desde o río Douro hasta arriba o Cantábrico e desde o Océano Atlántico hasta o río Esla. E vai coller dúas regións importantes naquela época que eran a región de Asturia e a región da Galaecia. E parece ser que Augusto, non Augusto, senón o seu comandante, xenro, Marco Visanio Agripa, é o verdadeiro artífice de articulación toda do territorio do noroeste despois da conquista. E crea tres grandes núcleos urbanos, dous parece ser que xa estaban creados a partir de campamentos militares, como era Astúrica e Lugo, e Brácara é de creación ex novo. Unha vez conquistado o territorio e fundado eso, ten que unilas por unha serie de vías de comunicación e non sabemos se tres ou dúas son as que funda nesta época de Augusto. Non sabemos claro que unha é a 17 e outra é a 19, pero non sabemos se a 20 posiblemente fora creada xa en época de Augusto ou foi de época posterior. Algúns indicios hai, pero como tamén creemos que non é a vía a 20 non é unha vía única, senón está formada por trozos de outras vías, algún trozo igual pode que responda á época xa da época de Augusto. Outros trozos creemos que non. Pero, en todo caso, as vías principales da época de Augusto, a máis antigua é a número 17. Esa que ven ustedes aí de color verde, que sale de Astúrica con dirección sur hasta máis ou menos a altura de Petabonium, donde se establecía, como explicaba antes, donde se establecía a Legio Décimo Gémina, onde estaba o seu campamento base. E a partir de Petabonium colle xa dirección a occidente, pasando por a Serra da Culebra, e introducíndose en Portugal por Puerto Calzado, pasando por Torre de Doña Chama, en dirección á mansión de Acuas, que despois, casi 100 anos despois, vai se convertir na famosa Aqueflavie. E se vai se convertir, como ven ustedes aí, noutro núcleo que chamamos nós Incapite Vie, onde aparecen, onde salen hacia o norte e hacia o sur distintas eixes viarios. Desde Chaves, ou desde Acuas, como se chamaba naquela, que así aparecen nos miliarios, continuaría por terras do Barroso, por Vieira do Miño, para introducirse directamente na cidade de Braga. Digo que é a máis antigua de todo porque é a que conserva o miliario máis antigo, que é do ano 5 a.C. Despois, a outra vía, tamén Augustia, é a vía número 19, que vai desde Braga ou desde Astorga a Braga, pasando por a cidade de Lugo. Esa que ven ustedes aí, non sei moi ben que color ten, se é color gris ou azul. Aquí non se ve moi ben. Non se ve moi ben o color. Pero, bueno, poden intuir ustedes. Sale de Braga, con dirección a Lugo, en dirección noroeste, chega a Lugo, colle dirección sureste, hasta Ireflavia, e despois colle ao que é a meridiana toda, e por Tui se dirixe directamente a Braga. O miliario máis antigo que temos é do ano 11, pero xa despois de Cristo. Estamos en época Julio Claudia, pero eso tampouco nos quere dicir que sea unha anterior que a outra. É dicir, podes estar construindo ao mesmo tempo e nos ter a mala suerte ou a boa suerte, como se quera, de non encontrar o miliario e noutro non encontrar o do ano 5. Despois, 100 anos máis tarde, aproximadamente, da construción destas primeiras vías de comunicación do noroeste da Península Ibérica, aparece outra nova, construíse outra nova, que é a vía número 18 de Itinerario Antonino, que os propios constructores lle van a chamar Vía Nova. Tamén comunica Brácara con Astúrica, por o interior do territorio galaico e Astur,
cun recorrido de 215 millas. É dicir, un recorrido moito máis corto que o das outras dúas. A vía 17 creo que ten 247 millas e a vía número 19 creo que ten 299 millas. Entón, este 215 é xa vedes, é un trayecto moito máis rectilíneo e a característica que ten é que está salpicada de infinidade de miliarios. É a vía do Imperio Romano que ten máis, que se conoce con máis miliarios registrados, vamos. Temos nos catalogado, en total, na vía esta, 310 miliarios. Epígrafes e anepígrafes. A máxima concentración de miliarios prodúcese nos primeiros tramos da vía, no convento bracarense, como ven ustedes aí na diapositiva. O 45% dos miliarios que se van a encontrar nesta vía aparecen entre a milla 39 e a milla 36. É onde hai a máxima concentración de miliarios. Na milla, na ribeira, na milla, creo que é a... Agora xa se me patina. Na milla 29, creo que hai 18 miliarios, todos dedicados a un emperador distinto. O máis antigo é o dedicado a Tito e Domiciano, que fan referencia á inauguración da vía. E o máis novo é un que está dedicado ao emperador Trajano, o último que conservamos ao emperador Graciano, que é do 383 ou por aí, a última data. Según nos vamos acercando, como ven aí, a distribución dos miliarios, según nos vamos acercando ao convento xurídico asturicense, van desaparecendo prácticamente. Os miliarios son prácticamente testimoniais. A vía inaugúrase no ano 79, despois de Cristo, sendo emperador naquela época Tito e César, o seu irmán Domiciano. Aínda que conocemos un miliario que non sabemos, actualmente non existe, pero conocémolo a través das referencias escritas, de que hai un miliario no campo do Xerés, en Portugal, que está dedicado ao emperador Vespasiano. E posiblemente a vía se empece a construir cando Vespasiano accede ao poder e se inaugura, creemos que non totalmente, senón parcialmente, como se está facendo agora cas autovías e con todo eso, que se inauguran por tramos, pois parece ser que tamén se inauguraban por tramos. O tramo bracarense, o tramo asturicense, parece que se fai completo, porque o último miliario que temos está a escasos un quilómetro e medio do límite do convento jurídico entre Brácara e Asturias, que é o Alto de Cerdeira. A vía ten 215 millas e 108 corresponden ao convento Brácara Augustano e 107 corresponden ao convento asturicense. É unha coincidencia un tanto extraña, que, bueno, queremos que xa había división do convento feita por aí cando se fixo a vía. É unha coincidencia un tanto extraña que a división de convento sea prácticamente a mitad da vía nova. Vamos a ver. Este é o miliario que temos na cidade de Braga, o miliario que chamamos Incapite Vie, que é o que nos dice que do emperador Adriano e que nos dice o total do cómputo de millas que hai desde Brácara a Astorga, que son 215 millas. Despois temos outro tipo de miliarios que son estes que fan referencia á inauguración de vía. Como decía, están dedicados ao emperador Tito, sendo o seu irmão César, Domiciano César. Ainda non chegara poucos anos durou Tito, creo que durou 3 anos, morre e accede ao poder Domiciano. En todos os miliarios que usamos, son 15 os que conservamos deste emperador que fai a inauguración á Vía Nova, en todos aparece o nome do emperador borrado. Aplicaronlle o que chamase a damnatio memoria. En todos. Parece o nome, como vedes neste, parece así moi tal, pero o que é o nome do emperador, pois aparece borrado.
Sabemos que é do ano 79 despois de Cristo, pois por as titulaturas que ten, Tribunicia Potestad por 9ª vez e Emperador por 15ª vez, que coincide co ano 79 do reinado do emperador Tito. Estes miliarios, estes 15 que temos, o máis completo de todos é este que aparece no Bierzo, en San Justo de Cabanillas. Está servindo pois de soporte a unhas columnas de madeira no atrio da iglesia de San Justo de Cabanillas, no Bierzo Alto. E remata coa expresión de vía nova facta ab Astúrica Brácaram, que traducido quere dicir se fixo unha vía nova desde Braga ou desde Astorga hasta Braga. Hasta ahora creíase, por o itinerario antonino, que desde a mansión de Bérguidon, 50 millas hasta Astorga, pois que a vía 19 e a vía 18 iban por o mesmo tramo común. E o miliario este está nos dicindo que non, que se fixo unha vía nova desde Braga hasta Astorga. Se queremos entender, pois creo que é suficientemente explícito. Entonces, no Bierzo, que chamamos nós o nudo do Bierzo, un conglomerado de vías, pois confundíase, é un conglomerado de miliarios que incluso hoxe non sabemos se uns pertenecen á vía 19 e outros á vía 18. É moi complicado porque teñen as mesmas mansións, coinciden nas mesmas mansións, ao chegar a mansións sepáranse as vías e siguen pois, trayectos distintos, por exemplo, a mansión de Interán e Flavio, a mansión conjunta para a vía 19 e para a vía 20, ou para a vía 19 e para a vía 18. E a partir de Interán e Flavio sepárase e collen, suben o que é o Alto do Manzanal por distinta trayectoria. Os outros miliarios que se conservan, os outros 14, aparecen solamente como vía nova, algúns, e outros como vía nova facta ab Astúrica, e outros, os que están dentro do convento jurídico asturicense, e outros, vía nova facta ab Brácara, os que están dentro do convento bracarense. E despois teñen a característica tamén de que nos nombran a Cayo Calpetano Rantio Crinale Valerio Festo, que é o gobernador da provincia. Naquela época, a capital da provincia era Tarraco. Non sei agora que vos vou decir aquí. Bueno, para o estudio das vías romanas, da vía concreta esta, da vía 18, temos generalmente dúas fontes de información. Unha que son as fontes clásicas, que son o itinerario de Antonino, o Ravenate, as tábulas de barro de Astorga e poucas máis. Pero, bueno, o máis interesante que hai para o estudio da vía 18 é o itinerario de Antonino, que nombra a vía esta como ítem alio itinera Brácara Astúrica, milia passum, pois 215. E ten unha redacción simple, porque aparece con este encabezado e despois vai nombrando as distintas mansións polas que vai transcorrindo a vía, seguida do número parcial distancias miliarias. Por exemplo, a primeira mansión que temos, o itinerario nace en Braga e remata en Astorga. A primeira mansión é Salaniana, que está en territorio portugués, que está a 21 millas de Braga. A seguinte mansión sería a de Aquis Ocerensis ou Orígenes, como aparecen nos itinerarios, e nós creemos que sería a mansión de Aquis Ogeresibus, facendo relación ao Xerés. Non vos vou explicar por qué, porque sería outro detalhe. A seguinte mansión é a de Aquis Quercuernes. Despois explico o campamento e todo. A terceira sería Géminas. Bueno, estas dúas, a de Aquis Ogeresibus e Aquis Quercuernes, están en territorio dos Quercuernos. A seguinte mansión, que sería Géminas, está en territorio dos Límicos. A seguinte xa sería Salientibus, que está en territorio de Maceda, que correspondería ao territorio dos Interámicos. Despois, a seguinte xa está na plenixaira de Rodicio, de Castro Caldelas, que creemos que están ali os Ecuesi, pola relación que hai Ecuesi e a Serra de Queixa.
A seguinte é Nemetóbriga, que está nas terras de Trives. A seguinte xa sería Foro Vigorrorum, que está en territorio, no meu territorio propio, que son de Valdeorras, territorio de Valdeorras, no Vigurri. E as seguintes xa serían en territorio dos flavienses non, dos de Cacabelos, Fermín, os berguidenses, que serían. E ese ten dúas mansións, que sería de Gemestario e a de Berguidon Flavio. E despois os outros que ocupan o Bierzo, que serían os Susarri, estarían establecidos no Bierzo Alto, teñen a outra mansión que é Interannio Flavio. E despois, xa pasando o Manzanal, chegaríamos sería a cidade de Astorga. Outra das fontes, ou, bueno, dos elementos que temos para o estudio da vía esta 18, pois é isto, a cantidad de publicacións que temos. Parece ser que debe ser a vía que máis publicacións conta de todas as vías da Península Ibérica. Xa empezan os primeiros estudios no século, a final do século XVIII, con aquel publicado agora, libriño, que é un tratado, que chaman Tesouro de Braga descuberto no campo do Xerés, que é do padre Matos Ferreira. E despois temos outra descripción, que é esta de aquí, esta que vedes aquí, a seguinte, que é do padre Contador de Argote. E despois, xa no século XIX, xa en territorio portugués, temos este Miliarios do convento bragagustano, que é do padre Martins Capela, e despois, outro gran estudioso da Vía Nova é o Barros Sivelo, que ten, como sabedes, as antigüedades de Galicia, pero ten cantidad de documentación escrita así a man que mandou personalmente a Real Academia da Historia en Madrid. E ten esta que é a descripción que vai acompañada de un mapa perfectamente moi detallado, con miliares e todo, que se conserva na Real Academia de Madrid, e é, para que os imaginedes o mapa, pois, por a mitad desta parede, de grande. Todo feito a man, pintado en colores, un mapa espectacular. E fixo este estudio, pois, hasta o tramo da Limia. A partir do tramo da Limia, pois non lle debeu dar tempo ou deixou. Chegou a descripción da vía hasta Busteliño. E despois, nas antigüedades de Galicia, pois xa fai para unha descripción máis general hasta de toda a vía hasta a Serra da Encina da Lastra. Despois, xa no século XIX, a principios do século XIX, temos os estudios do ingeniero de camiños Díez Sanjurjo, que é este que publica pois en distintos capítulos no Boletín da Comisión Provincial de Ourense. E despois xa a finales do século XIX temos ali o estudio, a monografía de Antonio Rodríguez Colmenero das vías todas da zona do sur da provincia de Ourense. Despois xa o estudio específico da Vía Nova de Segundo Alvarado, Carlos Rivas de Vega Pato. Despois, un pouco os anos máis adiante, publican nos anexos. O primeiro é o trazado da Vía Nova solamente na comarca da Limia, desde Ponteliñares hasta Busteliño. E despois, posteriormente, publican este outro, que é desde Busteliño, ou desde onde acaban o territorio dos Límici hasta os Guigurri. O primeiro é un traballo que o clavaron, está perfectamente un traballo. O segundo xa ten bastantes fallos, pero, bueno, son fallos debidos a que é moi complicado, en cantidad de trozos a vía non se conserva. Entonces, eles, practicando os supostos do 6% dependiente, pois fan unhos trazados alternativos que poden ser verdadeiros ou non. E despois, outro exemplo que temos é este, que vos falaba antes Carlos Narriz, que é o que publicamos, que publicou a Consellería da Xunta de Galicia, pois que é con motivo da rehabilitación que fixemos da Vía Nova na serra do Xurés. A Vía Nova, pois,
descubrimos que ten unha serie de criterios constructivos que parece ser que se repiten noutro tipo de vías. O que pasa que hasta ahora naide se fijara nestes detalles. Creían que as vías que pasaban dunha porcentaje elevada, hasta un 12, hasta incluso hai xente que mantén que hasta un 16%, que mantían as vías romanas. E nós queremos que non pasan do 6% de pendiente. Sobre todo na vía nova. Na vía nova non temos ningún tramo que pase do 6% de pendiente. E isto é fácil de comprobar porque conservamos a vía, nas zonas estas máis difíciles, consérvase o decurso da vía pois, perfectamente. Un é este tramo da Serra da Encina da Lastra, que ataco dunha sola enfilada, desde a mansión de Acuis o Jerésivos, desde abaixo, hasta a Portela do Home. E nunca pasa, incluso non chega ao 6% de pendiente. Outro tramo que temos é a subida a Xe, que é a subida de Maceda ao Rodicio. Tamén, que dice o Barro Xibelo, que os romanos o fan dunha sola atacada. É dicir, desde a mansión, que sería en Xinzo da Costa, unha sola enfilada hasta o Rodicio. E tamén tampouco pasa do 6% de pendiente. Despois temos outra dificultad, que é a baixada do Alto de Cerdeira a Ponte Navea. Tamén o fai nunha sola alineación e tampouco pasa. E despois temos a zona máis complicada, que é a baixada a Ponte Viveiro, que aí xa os romanos utilizan outra técnica de construcción da vía. Aí fan 4 grandes alineacións en Z. Depois enseño vos a diapositiva cando faga unha descripción da vía. E despois temos a outra subida tamén, que non chega ao 6% de pendiente, que é a subida á Serra da Encina da Lastra, ali no Val de Valdeorras, desde o cementerio do Robledo hasta a Pena Tallada. E despois o outro gran sistema montañoso que ten que pasar é pois, o Manzanal. E tamén desde Torre del Bierzo hasta o Alto do Manzanal sube nunha sola alineación pouco a pouco, que foi posteriormente aproveitada por Lemur, que lle deu moitos quebraderos de cabeza, incluso o destituíron por eso, por meter a mão na caixa, e aproveitar o trazado da esplanada da vía romana e certificando en realmente que facía el os desmontes e todo cando xa estaban feitos. E os cartos invertíos en facer ferrerías particulares del. Hasta que o descubriron e o destituíron de dirección de ingenieros do Cabildo Real e nombraron a outro francés, creo que era tal Croix. É que proyecta este edificio. Pois igual algo robo tamén, non sei. Sí. Bueno, pois agora, para abreviar un pouco, vamos a empezar a facer unha breve descripción da vía desde Braga hasta Astorga. As primeiras 12 millas salindo de Braga, a vía non se conserva. Non se conserva porque hai unha presión agrícola e unha presión urbanística tal que non deixa rastros dela. O único que podemos é, a través dos criterios que coñecemos, facer un trazado hipotético destas 12 primeiras millas. E é complicado porque tamén ten que cruzar un dos ríos máis caudalosos, cruza dous máis caudalosos, que un é o Sil e outro é o Cábado. E a partir da milla 12, en Paredes Secas, xa a vía nos aparece hasta a milla prácticamente, podemos dicir hasta Portela do Home, pois distingue perfectamente a vía romana. Unhas veces ocupada por esta pista que vedes aí, esa de color blanco, que non se atreveron os portugueses a abrírona, pero non se atreveron a pavimentala porque lles apareceu pois na milla 14 unha agrupación impresionante de miliarios. Entonces, descubriron que era a verdadeira vía romana e hoxe, mira que teñen pasado presidentes de cámaras por
por a Cámara de Terra de Bouro, e Naide se atreve a pavimentala. Teñena toda de terra. A partir de aí, a vía, pois, atravesa pois este gran balcón que ven ustedes aí. Esta é unha foto antigua de cando a tiñan toda limpia, esta de aquí, esta que non vexo moi ben. A vía é esta toda. Colle a curva dos 450 metros, a curva de nivel, e vai a seguindo toda por aquí. É esta. Ves aí? Esta. Practicando un verdadeiro balcón sobre o río Omen. Despois, outros exemplos son eses que ven aí, a mesma zona máis ou menos, pasa que son de distintos detalles. Outro dos elementos que temos aquí nesta zona, isto xa introducido no Parque Natural do Xerés, é a primeira ponte romana que nos vamos a encontrar, que é esta, a ponte do Ribeiro do Forno, que só conserva aquel muro, que é un muro de acompañamiento, e abaixo vedelo que está totalmente derruída. Esta e a seguinte, esta, que é a ponte de San Miguel, están moi cerquiña unha das outras, pois foron destruídas no ano 1642 coa independencia de Portugal de España. O exército portugués dinamitouas para impedir o paso das tropas españolas cara a Portugal. E quedaron esta é unha das máis importantes que debía ter a vía, conserva os muros de acompañamiento e ven aí o arranque do estribo. Parece ser que debía ter dous arcos, un de maior longitud que outro, e, bueno, ten a técnica constructiva típica romana, que é a alternancia de sogas e tizóns. Estas son as dúas primeiras pontes romanas que ten a vía. Esta vía nova é unha das vías romanas de toda a Península Ibérica que conserva máis restos de pontes romanas. Conserva, creo que, 5 pontes romanas. É a vía, xa lle digo, que conserva máis miliares de toda a Península Ibérica, incluso máis miliares de todo o Imperio, e máis pontes romanas de todas as vías da Península Ibérica. Unha vez que pasamos o que é o Parque Nacional da Peneda Xerés, pois encontrámonos co paso da Portela do Home, onde se reduce a milla 34. É un paso natural, como vedes aí, e está moi desfigurado, porque aí se concentraron os puestos aduaneiros. Deste lado, este que ven aquí, é do lado español, que é o puesto da Policía Nacional, e este máis pequeno, que é aquí, que non se ve moi ben, é o puesto da Guardia Civil. Estaban separados, había dous controles, un de Policía Nacional e outro de Guardia Civil. E aquel da lá son a da CNR portuguesa. Estaban aí. E da concentración de millares, 8 millares conservamos nesta portela. A partir de aquí, foi os estudios que fixemos a realización da vía, que vexamos desde a Portela do Home hasta a mansión de Aquis Orígenes, que nós xa vos dixen antes que creemos que o verdadeiro nome é Aquis Ogeresibus, facendo relación ao Xerés. Iso depende dos códices que queiramos coller para este trazado. O trazado da vía xa vos enseñou, creo que Carlos, ali en diapositivas, e isto corresponde ao que creemos que é a mansión viaria. Un gran edificio do que se levan escavado, o que vedes aí, dous ámbitos fundamentales, un dedicado a espacio, según os seus cavadores, dedicado a espacio de cociña, que sería este, e outro a ámbito termal, que entraban a auga por sistema de hipocaustos. A vía continuaba con dirección Lobio, Xendive e tal, hasta pasar o río Limia na Ponte Pedriña. Aquí na Ponte Pedriña conservábase, non sabemos como está o estado da ponte, porque esta, que é a ponte, só conservamos tamén estas dúas fotos. Agora parece ser que Durán encontrou máis no archivo de Ponsorolla,
que fora o director das obras nesta época que se construye o embalse das Conchas en 1987, creo que foi. E a ponte está aquí, máis ou menos, a 40 metros da presa da ponte. E estas son as dúas fotos que conservamos da vía. Estaba declarada Patrimonio da Humanidade, non, era Patrimonio Nacional no ano 31 e foi igual porque podían a trasladar, pero non sei que problemas houve daquela que non a trasladaron e deixárona, pois inyectaron de hormigón, iso sí, nos documentos que aparece, inyectaron de hormigón para que non se caíra e esta é unha das pontes originales que temos no trazado da vía romana. Desde aquí, a vía pois, desaparece totalmente hasta entrar outra vez na liña. Estamos en territorio dos Cuercuernos e vamos pasar á capital dos Cuercuernos, que é Aquis Cuercuernis, que é a seguinte mansión da vía nova, a terceira mansión. Está situada a 53 millas de Braga e é o tramo, o centro estratégico, geográfico da distancia que ten a vía no convento barcarense. Estamos dicindo que tiña o convento barcarense 108 millas. E isto dividimos a mitad, estamos prácticamente na mitad do convento barcarense, na milla 53. E é donde se establece o campamento militar que se dedica pois, a diseñar e a organizar os traballos de construción da vía nova. Creemos que o destacamento que está aquí albergado, que é a Cors Terceira, dependente non, que forma parte do núcleo esencial da Legio VII Gémina, que está establecida en León, que é a encargada de dirigir os traballos da parte bracarense. Entonces, na outra parte asturicense, creemos que hai outro campamento militar que non sabemos onde está, pero que temos evidencias e creemos que é a Cors Décima, porque aparece a Cors Décima gravada en cantidades sillares da Ponte Vivei. Como vedes, o campamento, esta é a última foto deste ano, foi sacada con un dron, e temos a área que excavamos este ano, que é aquí o ángulo oeste, o sur occidental, que é onde establece onde se ubica o edificio das letrinas. O campamento témolo prácticamente avanzado en excavación e temos o cuarterón noroccidental totalmente excavado e no que podemos ver 4 edificios. O valetudinario, o hospital, este sería este, o Sorria ou os Graneiros, que sería este, e 2 barracós de tropa, cada un deles albergaba unha centuria, en torno aos 85 soldados. No ángulo suroccidental, que é este, que xa o temos prácticamente excavado este ano, tamén temos outros 2 barracós de soldados, este e este, tamén alberga cada un súa centuria. E despois temos, en parte, outro barracón de tropas, que sería este, e o edificio central, que é o edificio principal do campamento, que sería o cuartel general ou os Principia. E despois temos un trozo grande lienzo de muralla con 2 portas excavadas. A porta principal e sinistra e a porta de Cumana, que se caracteriza porque esta ten 2 vanos de entrada e a porta esta só tamén ten un. Quédanos por excavar a porta principalis destra, que estaría aquí, e a porta pretoria, que estaría neste outro lado. A vía continúa con dirección, sale de territorio dos Cuercuernos e introdúcese no territorio dos Límicos por a portela de Ponte Liñares. E aquí, a vía aparece ou transcribe grandes alineacións rectas e en forma de áger ou terraplén, que non se conserva xa prácticamente en ningún lado, salvo nun trozo que debe ter 30 metros, que é o que vos puxo antes Carlos Nardi na fotografía, que está alá nesta zona, por aquí detrás da Torre de Sandiás, e outro que se conserva antes de chegar a Sandiás. O resto foi totalmente destruído cando se fixo no ano 66-67 a disecación da famosa Lagúa da Antela e a concentración parcelaria.
Se vedes a ortofoto do ano 54, o vuelo americano, vedes que isto estaba, o que era a chaira da Limia, estaba toda salpicada pois, de cantidad de terras de cultivo en minifundio e rodeadas todas de valados de pedra. O que fixe a concentración parcelaria foi retirar todos os valados de pedra, facer novas vías, vías de comunicación, cuartelar todo e as pedras todas esas que tiñan facer buratos e enterralas. E entonces aí tamén se conocían algúns miliarios e seguramente nese proceso, porque daquela non había controles arqueológicos, non había nada, pois algún miliario tamén foi enterrado cas pedras dos valados das fincas. Recientemente apareceu arando unha finca, 3 miliarios, estes que son a milla 57, creo que é, o 67, en Vilariño das Póldaras. Pasamos da comarca da Limia, que acaba en Busteliño, e comeza o territorio dos interámicos, que ocupa o Val de Maceda. E no Val de Maceda, pois tamén temos unha gran dificultad, que é o trazado entre Busteliño e esta zona que é o Camiño da Xe. Aquí o Camiño da Xe era o que vos falaba antes, que se conserva perfectamente e arranca e cabaixa en Xinzo da Costa e sube arriba ao alto do Rodicio. É un tramo dos mellor conservados da vía xunto cos que xa recorremos da Portela do Home. O Val de Maceda, pois introducímonos na penichaira non teño aí, na penichaira de Castro Caldelas, que tamén temos dificultades para detectar a presencia da vía, a non ser que sea o camiño real o que ocupe gran parte da esplanada da vía romana. E chegamos xa ao límite do convento xurídico, que sería o Alto de Cerdeira, e a baixada do Alto de Cerdeira introducímonos, quitámonos ou salimos do territorio dos Ecuesi, que serían os que están en Castro Caldelas, e introducímonos no territorio dos Tiburi, os habitantes das terras de Trides. E aquí, nesta parte que arriba, é onde está o Alto de Cerdeira e consérvase perfectamente a baixada toda hasta a Ponte Navea. Este camiño que veden ustedes aquí é a vía romana. E esta sería a Ponte Navea. A Ponte Navea conserva restos de fábrica romana, que son os que ven aí, os seus solamente conserva nos dous estribos, este e naquel, do outro lado, e despois o resto da fábrica é unha fábrica, é unha fábrica medieval. Se vos fijades, a fábrica medieval é moito máis estreita que a fábrica romana. A fábrica romana teñen hasta 6 metros de ancho, mentras estes pois, teñen 4 metros e pico. A técnica constructiva é pois, a técnica que predomina na construcción romana, que é a disposición de sogas, védela, e tizóns. Sogas e tizóns. Preguntádevos que son estes buratos. Pois estes son os roubos das grapas metálicas que tiñan para unir sillar con sillar. E aquí neste caso sabemos que observan algúas son grapas de ferro. Por iso, creemos que na época da Edad Media, pois, por escasez o millor de ferro, pois deron con que aí había grapas e foron a saquear a por elas. E fan a mesma función as grapas que as famosas colas de Milano. É unha técnica que utilizan os romanos, que aquí, pois, como non é unha zona de movimentos pois, sísmicos moi grandes, pois tampouco fan moito efecto. Iso é nas zonas do norte de África, nas zonas de Asia, onde os movimentos sísmicos son máis frecuentes, o que fan as dobres colas de Milano é atar a fábrica romana para que non haxa movimentos e non se vayan os puentes abaixo. Despois, en terras de Tribes, consérvase tamén, pois, en outros trozos, a vía romana. Esta é a zona que ven desde Tribes hasta a ponte de Guístolas, a ponte Cabalar,
que está por aquí, o trazado este, e despois a ponte de Cabalar é esta vía, se conserva perfectamente, e despois a chegar aquí ao pueblo de... non me acordo como se chama agora o pueblo de Mendolla, desaparece e volve a aparecer pois neste espectacular trazado. Antes creíase que facía os zigzags a subir ao alto de Mendolla e estes, no libro este de segundo Alvarado, de Rivas e de Pato, pois xa teñen marcada a vía por esta zona. E é o que vos decía que é a baixada de Tribes a Ponte Vivei. E a fai con estas grandes alineacións. Védelas, esta que ven por aquí, esta que volve por aquí, e volve por aquí, e despois vai paralela por arriba a carretera hasta chegar a Ponte Vivei. Fai unha gran zeta. É un dos recursos que utilizan pois para manter o 6% que vos decía antes dependiente. Nas montañas teñen dous criterios. Un é unha sola alineación, é dicir, collela desde un punto baixo e seguir só unha alineación, que era o que vos decía que no camiño da Xe, e outra solución é esta, a da ponte. Son os que chaman os codos, famosos codos de Larouco. E despois vamos ver unha das obras espectaculares que ten a vía, que é a Ponte Vivei, levantada sobre o río Vivei. Esta é unha obra íntegramente romana, solamente de aquí para arriba, pois foi un pouco reconstruída a principio do século XX, cando se adapta para o paso da carretera nacional 120. As tres arcadas, a máis grande e a central, que é por onde discurre o cauce do río, e os dous aliviadeiros laterales máis pequenos. O único que ten é un parcheo, vedelo aquí, que se diferencia claramente da outra obra, pero creemos que é un parcheo xa de época romana, pero tardía. Por qué? Porque aparece no intradós do arco este crismón. É un crismón moi parecido ao famoso crismón de Quiroga. E non ten outra explicación de que a obra esta, non sabemos o porqué, non foi unha avenida que tirou o arco este, porque é imposible que unha avenida tire un arco tan pequeno. Entonces, un acontecimiento posiblemente bélico, pois non sabemos cuál, na época pois do século III, por aí, tal, e se reconstruye pois no século IV, pois con esta forma. A disposición, xa vedes, é a típica dos puentes romanos, ten pilas rectangulares con tajamares triangulares augas arriba, e augas abaixo son perfectamente rectos. A disposición dos sillares é a mesma que vos explicaba antes, de sogas e tizóns. E, bueno, e pouco máis nos podo dicir do ponte. Conserva muros de acompañamiento, hoxe non se ven porque están totalmente cobertos de hiedras, esta é unha foto antigua, que son muros de encauzamento, dun lado e do outro. En cambio, na parte de abaixo xa carece deles. A vía continúa con dirección ao Valle de Valdeorras, abandona o territorio dos Guigurri e penetra dos Tiburi e penetra no territorio dos Guigurri, e o fai desde a ponte Vivei por a trazado da carretera nacional 120, que era esta antiga nacional, agora é a 536. Ocupou a esplanada da vía romana, e isto o comprobaron, pois, pode comprobar, conservan na dirección de carreteras en Ourense. Sube a vía ao alto da Ermida, do alto da Ermida abandona xa o que é a carretera nacional e se fosiliza neste camiño que ven ustedes aquí, hasta Larouco. Este é o trazado da vía romana, este é o pueblo de Larouco, e o pueblo de Larouco pasa polo centro do pueblo de Larouco e ten unha calle significativa, pero xa desde moi antigo, que chaman a calle de Trajano. Non sabemos o porqué, pero sempre chamaron a calle de Trajano. Se debe a ser por reminiscencias a vía. Baixa a vía desde
por territorio, xa estamos en territorio dos Guigurri, en territorio da comarca de Valdeorras, baixa a cruzar o río Sil por unha das pontes máis grandes que deberon facer os romanos xunto coa que vos explicaba antes da ponte sobre o río alá en Portugal, sobre o río Cábado, que son os ríos máis caudalosos este. E a fábrica da Ponte Védela é unha fábrica medieval, incluso ten algunhas fábricas modernas como Argo Central, pero conserva as pilas, que isto foi o que non vos puxo antes Carlos, as pilas originarias romanas, que son estas. Sabedes perfectamente a diferencia de fábrica romana a fábricas medievales, totalmente distintas. Creemos que esta ponte, pois, foi derruída por calcular mal a avenida dos 500 anos. É dicir, sabedes, explicou antes Carlos, que as vías generalmente se destruyen por acontecimientos bélicos ou por non calcular ben a avenida dos 500 anos é dicir, pasa o que é o cauce do río, nas grandes crecidas, si pasa por encima do arco, fai efecto presa e tira por arriba. Daí que a ponte este destruída, dai para arriba só conserve o que é as cimentacións que están no sitio. Este é unha dos restos que quedan da ponte romana. Sería unha ponte romana sin unha reconstrucción de Alvarado, de 4 arcos, máis ou menos iguales, de medio punto, non sabe se rebaixados ou non, igual que a ponte Pedriña. E, bueno, é a última ponte que conservamos do trazado da vía nova, porque hasta Astorga volve cruzar outra vez en Ponferrada o río Sil, pero non hai evidencias de máis pontes romanas. Temos outra ponte romana tamén, que é a Pontóriga, pero esa xa non corresponde á vía nova, xa non corresponde a unha vía secundaria que Colmenero anda dicindo que pode corresponderse coa vía 20, porque tamén nos parece raro que a vía 20 desde Lugo hasta Astorga que vai a xunta ca vía 19, non ten moito sentido. Entonces, plantea a hipótesis de que esta vía 19 veña desde Lugo por territorio dos Seurri, por Sarria, Monforte de Lemos, veña por Quiroga veña a Valdeorras, en Valdeorras cruce ca vía nova e esta tire en dirección ás médulas, por iso está o puente, non teño aquí diapositivas, é a Pontóriga, que é a única ponte romana que temos que está formada de opus caementicio, dun cemento romano. A vía continúa por territorio valdeorrés, pero desde a ponte da Cigarrosa hasta a Serra da Encinalastra non hai evidencia ninguna da vía. Solamente se descubriu un tramo dela na excavación do xacimento arqueológico da Proba, que ten 10 metros de ancho. A vía, como vos decía, territorio valdeorrés, seguramente para presión agrícola, é unha zona rica agrícola de viñedos e terras de cultivo, a vía desapareceu. E volve a aparecer con gran esplendor aquí, no cementerio de Portela, que é a subida á Serra da Encinalastra. E é esta que ven ustedes por aquí. Dá a volta toda por aquí e dá a volta aos penedos, estes son os penedos do Oulego, e por a Pena Tallada, introdúcese xa en territorio da provincia de León, baixa po famoso Val de Infernos, atravesa Toral de los Vados e chega directamente a Cacabelos. Esta é a última diapositiva que temos, o Cacabelos. Hai diversas teorías, según sitúan a mansión arriba no alto, no Castro Bérguidon, e outros como a nós creemos que se sitúa abaixo no llano, que é en torno ao cementerio de Cacabelos, hai un gran yacimiento, que é o yacimiento que chaman a Edrada. De Cacabelos sería a mansión de Bérguidon Flavio, que é a mesma conxunta para a vía 19. De Bérguidon Flavio creemos que a vía 19 vai en línea recta hasta a mansión de Interagnio Flavio,
por arriba, mentras que a vía 18 iría por un decurso seguindo máis ou menos o camiño de Santiago en dirección a Ponferrada. E de Ponferrada hasta San Miguel de las Dueñas, consérvase un tramo tamén espectacular da vía, moi parecido ao balcón que vimos antes en Terras de Bouro. Chega a mansión de Interáneo Flavio, está situada nos restos arqueológicos, hai unha gran extensión de restos arqueológicos antes de chegar a Bembibre, en San Román de Bembibre, que creemos é onde se establece a mansión de Interáneo Flavio. Son medindo desde Cacabelos aí son as 20 millas que nos dice máis ou menos o itinerario de Antoniño que hai entre mansión e mensión. Pois entre Interáneo e Flavio e Astúrica 30 millas e de aí a vía pois vai prácticamente pois por o transcurso da carretera nacional, que era o que vos explicaba eu, que é a carretera nacional sexta, antigua de todas, ocupa tamén a esplanada do Camiño Real de Lemaúr e foi o que decapitou a Lemaúr como ingeniero de caminos por andar metendo a man na caixa. Sí. Sube desde Torre del Bierzo, tamén toda nunha alineación hasta arriba, hasta o alto do Manzanal, e que se consérvase pois, nítidamente nunhas zonas abandonadas e noutras zonas, como vos dicía, ocupada por a antiga Nacional Sexta, cruza o Manzanal e se introduce xa no territorio pois, do que é a meseta e chega directamente a Astorga por a zona que chaman a entrada a Rectivía, que fai un clara evidencia pois un trazado de vía romana. E prácticamente aí era o que vos quería máis ou menos contar. Se tedes algunha pregunta ou tal, pois eu encantado de respondervos. Igual.